houve momentos duros, houve momentos máis levadeiros. Mais ou menos hai unha unión que non había ao principio. A súa maneira díxelo. Sí. Todo. Rapidamente. Non, veña dixen que invitaba eu, Quedamos en que se pagaba a mí. Se rexeita todo o que eu te ofrezo, pois todo non te queixes, non dixas que pasa pan. Día de boa festa, levadas dous a mitad. Eso xa non é, mira, nin de jefe nin de nada. Está a poñer la orella, xa, ves con respeto. Eso quere decir que non estabas dicindo nada vos de min. En 1906, a festividade máis sinalada do ano era o Día do Patrón. As familias preparaban abundante comida para os parentes chegados de todos os sitios, así como amigos e veciños. Todos se reunían nun banquete excepcional e por unha vez non se reparaban os gastos. Adoitábase matar algún animal, como polos e cabritos, e ademais abríanse botellas de viños e licores e repartíanse farias entre os homes. Verdadeiros luxos para a época. E, como non, as que máis traballaban preparando a festa eran as mulleres. Hoxe é o día máis esperado nas casas de 1906, a festa do patrón. As familias tiveron onte un serio enfrontamento no que Carlos chegou a cruzar insultos cos González. Pero agora ábrese unha tregua ante a chegada dos parentes e dos amigos. As familias van preparar unha festa ao grande. Falta de botar as patatas, a verdura e o chorizo. Aquí teño os garbanzos. Sabes que cada vez que as facíamos cando a abuela estaba viva, me enfermaba. Do que lles gustaba. E demais, e despois... Todos planearon sorpresas para recibir os convidados. Carlos fixo unha enorme marioneta. Aí, vale, solta a ver si... Sabe, perfecto. Moi boas tardes a todos. Benvidos sexan, señores. Gracias por nos visitar. Os González daránlle a benvida aos seus con pancartas, grilandas e, como non, unha canción de José. Que cantara de benvidos sexades, pois cantas. Como que irá? Eu creo que sí, a min gustoume moito. Para facer o ridículo. No, que ridículo. É igual, xa estamos a feitos. Non hai ridículo ningún, para mí non faço ridículo nese sentido. As familias decidiron que celebrarían a festa por separado, cada unha na súa casa. Non sei como se estilaba antiguamente, pero é posible que as casas non xuntaran as familias tampouco, que tiveran a súa familia cada unha. De poñernos na mesma mesa, pois, home, houbéramos procurado o que dixen eu sempre, non vas poñer unha persona que ven da verte a ti na outra punta no medio dos outros. Por un rato que estás coela, non tes nada que falar cos outros, importante. Os Peña e os González enviaron numerosas invitacións aos seus coñecidos. Eu creo que as miñas amigas non. Pero aínda non se sabe quen acudirá á festa. Eu creo que os meus iban vir. Os meus amigos ben feito. Eu dei desconfío ao mellor de alguén, pero ao mellor a nai de José, mala irmán, non o sei, que xa non quixeron vir aló a despedida, pero polas cámaras, non por outra cousa. E as amigas de Sonia outro tanto, por aí máis ou menos. Hai amigas tamén que son amigas desde que eu era así, entonces tamén, pero como todos non poden vir, meus irmáns son meus irmáns. A vir a traballar, seguro que che ven toda. Pero como echamos por unha festa, nada. A mitad fallas. Máis arriba. Aquí arriba. Cuidado, Lore, que te hace unha araña. Vale. Opa, que te hace unha araña. Ui.
Pronto chegarán os convidados e todos se visten de gala e se amañan. Víctor mesmo fai brillantina caseira co xabón. Joder, pois, que queres que lle fa? Ahora que sé que solo... Estás guapísimo, tío. Parentes e amigos dos concursantes chegan por fin ás casas. Pero o programa preparou unha pequena broma para os González e os Peña. Algúns dos convidados permanecerán ocultos por agora. Mira, abuela. Eu non vexo a abuela. Será da casa deles. Non veñen máis. Non veñen máis, teñen que mirar unha sobra que xena. Hostia, pero vai sobrar mesa, vai sobrar comida, vai sobrar todo. No, esta sí. Ei! Benvidos, a ver. Ei! Mas que teu filho tem Hola. Hombre, abuela. Pero Carlito. Hola. No recuerdo. ¿Verdad? Imos comer a champán, somos a comida que hai. Somos comida a barrer. 4 postres. Os González están algo decepcionados porque pensan que hai moitos ausentes. Pero o campeón o toma é Carlos Peña, que saca o seu xario. Pero non vos dixeron? Non. Como que non podía ser? Como que non podía ser se está ele está dicindo que dixestes un solo? Concho, dixestes para riar un solo. Para que facemos lista logo? Cojones. Esta... Oh, non temos que facer un traballo aquí. Vos tamén tedes que responder, cojones. Aplausos aí. Ela está dicindo que xestes un solo. E dixo para riado mato 3. Se ten que facer ben o traballo, cojones. Por que lle facemos a comida? Non, eso non é menos. Non importa. Ten que tirar os fotos. A mí o que me extraña é eso, que non viñeran os meus amigos. Tamén. Porque estaba... Falta de líquido. Home, a min extrañame moita xente que non veu, pero... Hombre! Pois que falta... Agora sí, o resto dos convidados baixan polo camiño e ninguén pode conter a emoción. ¿Qué estás aquí? ¡Hola! Ahora sí que estamos todos. Dios mío. Xa me enfadei todo, porque non viña máis que 3 a ver que era eso. Más quería que se acuerde. Bueno, perdonad, que me adelantei a xujada. Así que perdonadme. Que cabrón son estes, Pero bueno, xa me conocedes así que entendedes. Bueno, ahora sí que festa. Ahora sí que No hai pala. Os visitantes atópanse coa sorpresa que prepararon os Peña. Vouvos a contar un pouco o que aquí acontece. Levantámonos moi cedo, tan pronto como amanece. Ay, pues mira, ¿viste? Más aquellos tripos. Son mansiños, o que pasa que un animal de 800 kilos non é que se revire, que... Ai che, Vicky, puxenlle Vitoria a porca. Pero non era por ti, pero Vitoria era por a Vitoria Adams, porque é moi coqueta, ese home. O sea, que eles son... Aí no primo non son coquetas. Saberás, vinde. Vende probar as camas, vende. Os parentes e amigos das dúas familias van comprobar persoalmente como se vivía en 1906. O que máis lles chama a atención é o retrete. O cuarto de baño de arriba. Aí, temos 3 cuartos de baño. O de arriba, o de abaixo e o da leira. Eu estive os demás cos gachos, cos culatiñas de tudo. ¿Dónde tenemos que ir para hacer pis? Mira, ¿dónde está volando? E non me den mixada? No,
Hai que levar o caldeiro despois ali. Aí é profesional. Os nenos xogan coas cámaras diario. Aquí está la cama. E os non tan nenos tamén. Que no sentamos. Non, pero déitate ao largo, así. Porque se estás seguro que fillos non vas facer máis. No, aquí non, porque non. De outra maneira. Ay, Dios mío, si tuviera mamá a viniera aquí. Margarita queda a soas coa súa irmá fina. Os traxes da época e a casa de 1906 traenlle recordos de súa nai. Mira aquí, madre mía, igual que antes, igual que aquellos tempos. Estaba mucho de menos, vías en todos los lados. Dios. Un día me vio una chica rubia por ahí arriba y dijo: ¡ay, qué majas ha salido del programa! Dios, escapó. Ay, no, ay, cala por Dios. Bueno, pois eu a primeira semana que non fui a que hora a pasei. Despois Fora, bueno, ahora xa teño os nervios calmados, pero, Dios bendito, aí fora era algo máis forte que mí. E ainda non pensei que te quería tanto como te quero, E ainda o descubrí agora, xa sabía que te quería, pero tanto, nunca o pensei. fixeches moitas aventuras. Ai, non. Non fixei aventuras, non? As dúas familias sentan a comer cos seus convidados. Isto é porque me dá moito traballo afeitarme con os rollos antiguos. Xa está indo. Sirven máis. Xa está indo. Xa está indo. Como non podía ser de outra maneira, no medio da comida descobren que se ceibou o rabaño. Unha vez máis, os concursantes teñen que ir en busca dos animais. Veciños! Están aí. Veñen xoras. Vamos para adiante, Sí. Ahora me levanto no peteiro que me dá igual. Para, corre por aí, vai-te vergar na cabra. Se para a boca só. Cos animais xa recollidos, todos volven ás mesas. Eu son algo curto de idea. Veña, en pé todos. Polas cousas boas do 1906 e tamén polas moi boas do 2006. Felicidades a todos. Felicidades. Ai, por esto. Ai, hasta la gusto. A botella hoxe había que aproveitala, José. Que este viño non o probamos todos os días. Pero bueno, un día é un día, non? Hai que aproveitar. Bueno, algún día máis temos vaciado un pouco o barril entre os dous. Pero bueno, é o que hai. Así, polo menos, olvidaste un pouco o duro que é vivir en 1906. Eu, a verdade, que ainda pensei que o mellor non nos verían como violaran, porque... A cama é durísima. Eu, cando me pueden era, para mí ese sería o peor. Todos me sorprenderon, porque cando os vi con eses traxes, sobre todo a hermana, que parecía miña nai, que non está. Sí, igual. Me quedei un pouco que ainda se me subiu eso que din que é adrenalina. Vino emocionado. Xa me dei conta do porqué, xa antes de dicirme. Pero é que xa me dei conta porque eu, cando puse nesta roupa por primeira vez na casa para probala, eu mesma mirei no espello e vin a miña nai. Non me vin a min, porque me mirei
sabe vestida de todo, e vine a ela. É bonita. E como hai, pois, moi pouquiño que nos falta para nós, pois é unha cousa que levas, ou polo menos eu moi dentro. Como dicen xa noutras ocasións, houbérame gustado moito que pudera ver este programa, pero bueno, como tamén xa o repetín, espero que alonde tean os dous, pois, o vexan de alguma maneira. E por iso, pois, moi contenta tamén. Levo con orgullo que me pareza ela, que foi unha persona moi boa. Como non vai ser? Que a miña nai. José non ten un bo día. Súa nai non quixo acudir á festa porque non lle gustan as cámaras. A miña nai xa non quixo estar na despedida cando viñamos para entrar aquí, porque non lle gusta sair no tema. Desconfiaba de que non ia vir, pero bueno, fixe que a miña viña porque non estaba, pero non quixo vir. E bueno, voto a de menos, pero non vai ser eterno tampouco. En canto saia e poda, xa verei. Pero o pai dos González vai sacar o mellor de si mesmo. Ten unha sorpresa para Margarita, unha canción especialmente composta para ela. Véndote a ti, miña compañeira, que sin lo ni envidia tes que te arranxar. Síntome máis forte, véndote a ti, ainda que che me doen as mans, pra sair adiante e vivir cada día, pra alimentarse e chegar a mañana. Véndote a ti e tamén a mí, miña compañeira, hai 100 anos xa. Despois de comer chega o momento da despedida. Os convidados van regresar ao 2006. Estamos ahí al lado. Vale. Chao. Adiós. Solo faltan 7 y ya nos vamos. Faltan menos. Faltan poquito. Falta muy poquito. Ya nos vamos. Ya puedes estar con Iván y con Pase. ¿Qué? Yo te adiós. As familias viviron un día de tregua e descanso, pero pronto terán que se enfrontar a un problema co que non contaban. O programa sospeita que algo extraño está a pasar cos concursantes. Nada é o que parece nas casas de 1906. Remontaron varias dificultades imprevistas con moi bo talante. Teñen máis cerca todo e por encima ainda teñen mellor talante. Por eso o talante gustou.